de Galiza. Vostedes non apostaron polo grupo económico capitaneado por Feiraco para xestionar a planta. Pola contra, como xa dixo o voceiro de AGE, apostaron por Eugenio Montero, presidente da cooperativa Arzuana, e Arcadio López, da cooperativa de Gancobre, homes significativos do Partido Popular. O resultado da súa aposta foi, por desgraza, a que todos coñecemos: 80 traballadores e traballadoras na rúa, un milleiro de explotacións leiteiras e cooperativas con débidas millonarias e 8 millóns de cartos públicos queimados en préstamos, sen contar os avals bancarios que probablemente nunca serán recuperados. Efectivamente, o de alimentos lácteos é un dos maiores fiascos políticos no sector lácteo na historia deste país. Pero non só iso, é a estafa máis grande perpetrada pola Xunta de Galiza as cooperativas comercializadoras de leite. Esta estafa só é comparable a perpetrada pola banca coa venda de subordinadas e preferentes que, por cento, tamén foi permitida polo Partido Popular. ¿Pensan vostedes que as pequenas cooperativas e productores de leite terían apostado por este proxecto e incluso, no caso de facelo, terían aguantado sen cobrar o leite durante meses ata perdelo todo se este proxecto non estivese avalado pola Xunta de Galiza? O aval da Xunta en forma de préstamos debería ser, e era así entendido, como unha garantía de viabilidade económica de alimentos lácteos. Pero todo o contrario, Eugenio Montero e Arcadio López se admitiron a súa responsabilidade na mala xestión. Solo falta que a Xunta de Galiza admita a súa falta tamén de control sobre esta concesión. É hora de que se depuren responsabilidades políticas nos organismos dependentes da Xunta que fixeron posible ese burato millonario nas arcas públicas en a economía dun milleiro de explotacións que acumularon varias entregas de leite sin cobrar. Deberían facer públicos os expedientes e os criterios seguidos para otorgar crédito a un proxecto con perdas millonarias dende o primeiro ano de vida e que non pararon de medrar ata o seu peche. As explotacións de leite que foron estafadas por vostedes merecen unha explicación. Os galegos e galegas merecemos unha explicación e merecemos que se depuren as responsabilidades políticas que se sea preciso. A cooperativa La Arzuana vende anunciar o cese da túa actividade dentro do proceso seguido por alimentos lácteos se a cantidade era socia principal con 30% en dito proxecto. A pesar de existir outro proxecto que, baso o meu punto de vista e tamén do punto de vista da maior parte do sector, contaba con máis solvencia e, polo tanto, con máis garantías de éxito, a Xunta de Galiza decidiu, dende o primeiro momento, que só habería proxecto se era con unhas determinadas cooperativas ao fronte, coas cooperativas dos seus amigos, coas cooperativas dos afiliados do Partido Popular. A iniciativa foi un fracaso, quebrou no 2013 con máis de 20 millóns de euros de perda, casi 21 millóns. 8 millóns investidos para lograr un gran éxito da Xunta de Galiza, que se traduce en gandeiros que se quedan adevedados sin cartos, traballadores e traballadoras despedidos, xestores e concelleiros do Partido Popular condenados, e a Xunta sigue considerando que non ten que dar ningún tipo de explicación. Por eso se nos acumulan nos plenos todas as iniciativas referidas ás conductas corruptas do Partido Popular. En este pleno, 12 iniciativas falan sobre corrupción no Partido Popular. Debería de alarmalos. A sociedade está alarmada. Cada día se destapa un caso novo de corrupción no Partido Popular. 12 iniciativas neste pleno que se repetirán probablemente nese número superior no próximo pleno. Neste pleno temos, entre outros, alimentos lácteos, autovía da Costa da Morte, concesión de comedores escolares, cursos de formación, Sogama. Son vostedes os reis da corrupción e, dende logo, da falta de transparencia, da falta de explicacións ao pobo. Se o miramos hoxe o presidente da Xunta, incapaz de comparecer para explicar o que ocurre no seu partido, porque o día que compareza tendrá seguramente que facelo ante un xulgado, porque chegará tarde, como sempre, e a súa dimisión coincidirá coa súa condena. Nada máis e moitas gracias.